Boas noites, simos con formación deportiva o Portus Apostoli volveu de Valeiro de Sevilla. O Betis venceu por 5-4 deixando en nada o intento de remontada dos noieses que se quedan a un punto do descenso. Duelo directo vivido esta fin de semana entre o Betis e o Noia Portus Apostoli que se tinguiu de e branco a pesar dos intentos dos noieses por igualar o encontro. Os andaluces fixéronse comando do duelo e non o soltaron sumando tres valiosos puntos que o sacando descenso o que se o noia que foi superado por 5 a 4 e doloridos moi sufridos el equipo era un partido importantísimo e hemos visto donde el primer período a pesar de la igualdad del primer período nos hemos visto moi condicionados por por las cinco faltas eh, Y entonces eso ha condicionado muchísimo la posesión del balón, ha, pos ha condicionado mucho la presión a balón. Hemos tenido muchísimos condicionantes por esa situación ¿no? de, de, de tantas tarjetas. ¿eh? No nos hemos adaptado a ese criterio. ¿eh? Y después hemos visto una segunda parte donde ellos eh, se han ido por delante, lo cual, en lo cual estando en tu casa, yéndote por delante en un partido importante, era muy complicado de, de, de remontar. polo que os noyeses se quedaron polo medio do camiño no seu intento. O Real Betis tomou a dianteira moi cedo no minuto 2 logo dun preciso disparo de Lin. Houve que agardar ata Ecuador do primeiro tempo para ver a igualada branca comandada por Edu Llava, que aproveitou un rexeitamento para empatar. No aza 6, os locais volveron a tomar o mando co tanto de Pablo Tero e no aza 9 ampliaron a vantaxe co segundo a tarde de Lin dous golpes que atoparon a resposta do Noia co 3 a 2 de Pirata que subiu o marcador a poucos segundos do descanso. Na continuación, o xogo non foi fluido polas constantes faltas pitadas sobre o parque, en la que medio do caos o Betis atopou o camiño para bater a meta noiesa no 29 e no 31 para ampliar a súa renda ata 5 a 2. De dios, apostou polo porteiro xogador, pero que abriu o partido para os brancos foi a acumulación de faltas dos vertibrancos, Pirata saiu o rescate dos seus con dúas dianas no 37 e no 40 para poñer o 5 a 4, pero Molina detivo o terceiro impedindo a igualada do Noia. Nos hemos acercado al, al marcador e, de hecho, faltando 12 13 segundo hemos tenido dos ocasiones de finalización, pero al final el partido el partido ha acabado en en pequeños actos antideportivos por un lado y por otro y ese en lo que no podemos caer ninguno de los dos equipos, a pesar de todo lo que de todo lo que nos estamos jugando, nunca podemos ser antideportivo. Tras esta derrota, Noia Portus Apostólica e ata decimo cuarto lugar e tanso conta cun punto de renda co descenso marcado polo Rivera Navarra. Esta fin de semana Osno y pecharán a primera vuelta en un encuentro complicado ante o Movistar Inter. Así es, en el momento que acabamos de este partido estamos pensando en el siguiente y es verdad que es en casa y va a ser en un momento y en una semana difícil, pero, pero vamos a afrontar esta semana con, con, bueno, con, con mucho grupo, con mucha cohesión e ir todos a lo mismo y sufrir todos juntos para poder el, el sábado sacar esos tres puntos. Intenso noia Movistar Inter que se celebrará o sábado a 6 da tarde no Agustín Mourís, ainda que antes o mércores os noieses visitarán Valga para xogarse ante o estera de fútbol sala Valga un posto na final da Copa Galicia.